que... Ai, vou sacar as orelleiras. José, estaleso, cumplimos perfectamente as normas estas antipropagación do virus. E aquí o que podemos coller hoxe é coa molladura que levamos encima un resfriado. Mira aí, eu creo que xa se ve aí detrás, non, José? Sí. Se ve? Se ve. José é un muchacho de Moreira, en Soutomaior, que hoxe dixo, eu quero ir contigo ao sitio. E tiña pendiente este lugar, un dos secretos mellor gardados de toda a conca do río Verdú. Sí. Fijarse que gardado está. Eu vin xa fai un tempo, metido Fernando de Taboadelo ao sitio, que ele era de branco. Entonces non caía auga. E de inverno isto é como a boca do lobo. De feito chamase fervenza do inferno, e o rego de agua, que agora mirades tan manso e tan doméstico, se chama rego do inferno, porque a auga que chega aí sale proyectada unha cantidad de metros brutal, porque o rego recolle todas as augas desta montaña que hai entre Vela, Taboadelo, e é moita montaña e moita agua a que baixa por este rego. Fijarse que cousa curiosa, dentro fai como unha cova, e bueno, que decir nos parallóns que hai aí de pedra, que é, de verdad, saco valiente. Decía que é o secreto, vamos a poñer o secreto mellor guardado do Verdugo, porque é un sitio bastante desconhecido. O acceso é complicado, vos aseguro que de inverno é moi peligroso acercarse aquí, porque nós agora viñemos desde o río Verdugo, baixamos montaña abaixo, subimos polo rego este, desde o río Verdugo, que está aí a 50 metros de nós. E bueno, hai unha cova aí, é un sitio realmente impresionante, espectacular, e que tendes que poñer na xenda, xa sabedes, se non sabedes chegar, chamades. E sempre estas cousas que os sucedimos. Agora viñemos hoxe precisamente porque se empezaron as chuvas, esta fervenza que de verán trae unha mexada de auga, hoxe xa baixa unha cantidad para demostrar que fervenza é. E, por outra banda, me comentaban, Fernando de Taboadelo, que él había oído que neste lugar no que estamos agora, que xa digo, é un sitio, por decir de alguma maneira, inexpugnable, de arriba imposible chegar, desde o río, o que veña hacia aquí queda moi exposto. Foi un sitio donde incluso contan que foi cubillo, abrigo de algúns guerrilleros durante despois da Guerra Civil Española. E aquí houve incluso algúns combates e tiroteos importantes entre a guerrilla e a Guardia Civil. Sea dito de paso, ganaron os bos, é dicir, os guerrilleiros que coñecían perfectamente o terreno, saliron de rosas sempre destas emboscadas que lle facía a Guardia Civil. Que aquí, nesta zona, era un punto de encontro da guerrilla que andaba por esta zona. Espero que vos guste, e aínda estades a tempos que deixades hoxe, e xa sabedes, se hai alguna dúda de como chegar, tirades de teléfono, e eu vos acompaño, vos dou as explicacións que poida. E espero que disfrutedes, e eu xa marcho co conto para outro lado.